É que o dos cans está ben, pero non hai nada como as persoas. Ainda que hai persoas que se comportan peor que cans. Moito peor. Ademais, un can non che di máis corto por aquí, máis longo por alá, non. Claro, non. Pero que queres? Eu prefiro a perruquería de persoas. Son máis humanas. Iso, máis humanas. Pola contra, os cans son máis... Animais. E logo está Vanessa. Vanessa? A miña compañeira de traballo. É unha rapaza moi apañada. Aínda que algo aloucada cos homes. Cos homes? Sí, eu dígolle, Vanessa, como vas facer as cousas dese xeito? Pero ela dime, e como as vou facer? Que como as vas facer? Contesto eu. Sí, como as vou facer? Pois como as fai todo o mundo, replico. Como as fai todo o mundo. É evidente. Pero ela que moi deseo nada. Estásme atendendo, mamá. Que si, muller, fate... Ai, filla, acabas de chegar, que ben. Hola, mamá, como estás? Pois, ben, filla, moi ben. Pois eu estiven a piques de non vir. Por que, muller? Porque estou desesperada, desesperada. Queres tomar algo, muller? Non, grazas, non quero nada. Pero colle, muller, colle. Café ou té? Non, grazas, non? Café ou té? E a esa que lle pasa? Está dormida. Inconsciente. A esa se lle caeu un meteorito en riba. Que? Di como sempre dormindo, Parece desmaiada. Café ou té? Non, non. Vou botarche té. Ti tes cara de té. Xa está ben, grazas. Nada, muller. Así non podo vivir, non podo vivir. Xa deberías estar afeita, levas casada con Ricardo varios anos. 5. Levo 5 interminables anos soportando. Os homes teñen as súas cousas, hai que deixar. Eu sempre lle digo, pero home, podía ser un pouco máis, non sei, colaborador. Colaborador? Sí, colaborador. É para que queres que sexa máis colaborador? El dime, xa colaboro dabondo. Quen trae os cartos, quen trae os cartos? E eu respondo yo, pois eu tamén traballo, porque claro, eu traballo na perruquería. El ri, iso é traballo. A calquera cousa lle chamas ti traballo. Pensa que na perruquería non traballo. Estou ali de cháchara todo o día que vou para estar entretida e falar con Vanessa de parvadas. Vanessa? A miña amiga, a dona da perruquería. Mira, eu vou sentar porque estou un pouco mareada.